Somos os lelos de 4 anos do cole Manuel Bermúdez Couso. Fixemos unha viaxe maravillosa A un país que está un pouco lonxe de Ribes. Perú, buscamos libros da cocina peruana. Descubrimos comida riquísima. Aterrizamos no aeropuerto de Lima, a capital de Perú. Aí nos esperaba Peruino, o amigo de Moli, para llevarnos a un restaurante a comer paparrecheras, tamales peruanos e ceviche.